co que un recolle de teorías viaxeiras, non? Un recolle apurada fragmentariamente de algúns libros de estudos sociais que se teñen por políticamente correctos en determinado momento. Bueno, perdón, vou intentar ser breve. Eu creo que compre saber sempre dende onde teorizamos. Interésanos a teoría emprazada e o emprazamento do saber. Temos que estar sempre atentos ás municións xacobinas dos que, como Etienne Balibar, que na gloria estea, nos expoñen a metafísica da ideoloxía, da forma da nación, a xeito de sustancia igual así. Eu coido que collendo ideas dun colaborador de Balibar no libro Raza, Nación, Clases, Identidades Ambiguas, que foi Manuel Wallerstein. Estes dous amigos, dous importantes teóricos socialistas, escribiron un libro a 4 mans no que ademais un escribe un ensayo, outro responde noutro, etc. E entón, nese libro, pois, por exemplo, eu creo que nos interesan as ideas de Wallerstein, que nos advertía contra as ideoloxías do universalismo e do racismo e sexismo. O que nos dicía que precisamente unha das liñas fundamentais de tensión no capitalismo é a que se dá entre, por unha banda, o universalismo e por outra, racismo e sexismo. De acordo? Pero este respecto, a máis do ensaio de Wallerstein, interésame tornar o libro de Benedict Anderson. Nas primeiras páxinas de Imagined Communities, Comunidades Imaginadas, Anderson falaba irónicamente da cuestión da burguesía nacional, porque precisamente o xogo habitual da burguesía nas estrategias de acumulación do capital empezase no 13, como nos di Manuel Ricci, non? Con distintos modelos, por outra banda, da burguesía xenovesa, non? E da burguesía venta, ou empezase no 15, non? E tivese un centro nodal na Casa da Contratación de Sevilla. Os xogos da burguesía xeralmente non son xogos de burguesía nacional. E de feito a exposición de Marx no Capital, non? É a de que a burguesía fai un mundo a súa imaxe e semellanza, e que precisamente perante ese mundo feito imaxe e semellanza, que contrata a mercadería a traballo, que en consecuencia regula a mercadería a traballo e regula a actividade humana como unha actividade igual así, valeira de sentido, en calidade de traballo morto, contra iso podería, non? O 99%, ter outra configuración subxectiva, ter outra configuración da clase, non? A clase dos traballadores, de acordo? A clase dos que traballan hoxe efectivamente con máis, menos cualificación, pero non imos cantar agora cancións populares galegas, non? Dicir que vixo que ben fixo toda a nai en facerte costureiro, non? Cando chove non te mollas, cando fai solo non te queimas, claro. Dicir, alguén o mellor quere que para que alguén se acredite como traballador, non? Pois pase pola extenuación, pola malnutrición, ou empezase a traballar aos 6 anos, como se facía traballar nas minas os nenos estadounidenses, non? A principios do século XX. Non, o movimento da historia do socialismo é precisamente a historia da loita e precisamente da derrota, non? De todas esas brutalidades. E para derrotar esa brutalidade houve un instrumento que é o instrumento da teoría crítica e houve tamén a praxe. A praxe levou unhas veces a teoría levou outras veces a praxe. Estou a ver de Francisco, que expuxo moi ben a ideoloxía de distorsión, como temos que evitar tanto o fetichismo da teoría como o fetichismo da praxe. E, bueno, perdón, non quero disgregarme demais, discúlpenme. Eu creo que sí, efectivamente, hoxe vemos como Leslie Sclair, unha brillante irlandesa que traballou 10 anos no Observatorio para as Transnacionais de Nacións Unidas en Nova York e que agora traballa na London School of Economics, ven falándonos nun libro brillante de aí 10 anos da clase capitalista transnacional. Esa clase na que parece que acaba de entrar Amancio Ortega e os seus, o castellanos este, non? Que se vai ocupar agora, sí, dos aforros de algúns, non? Tanto ten eses aforros. Tanto teñen eses aforros porque eu o que si creo que podemos producir riqueza de moitísimas maneiras. Podemos volver xerar excedente de moitísimas maneiras. E o que si creo é que hai unha clase capitalista transnacional estudada non só por Leslie Sclair, senón por Kees van der Pijl en Holanda, incluso o historiador conservador E.H. Carr, aquel non do libro de historia, falanos como esas clases se formaron sempre en 3 ou 4 colexios
suizos, non sei se o Domingo mandaba ali unha filla, é un ignorante, Domingo, non me meto agora en algúns colexios de Oxford, non? O fillo de Felipe Fernández Armesto, como se chamaba, como o pseudónimo este do que dirixiu a Augusto Asía, que era un nome tan vil e tan ridículo que se gababa por toda a redacción e por toda a súa casa de recibir cartas de Washington, non da CIA. Entón, un fetichista tan imbécil, verdadeiramente, non? Que por outra banda poderíamos de alguna maneira xa intuir ideolóxicamente na primeira noveliña que escribe para a colección LAR, Xelo o Salvaxe. Sí, este parei para... Sí, na figuración que el fai, non? Nesa chega as noveliñas LAR, un rapaz de aldea que é indisciplinado, que tal... Bueno, é o demo, non ten xeito. Non son como eses traballadores, non, da noite proletaria que non se queren someter ás crecentes regulacións do capital, ás crecentes regulacións das estacións españolas onde agora para coller un tren tens que pasar por 4 controles, isto xa é máis complicado. A mí pasou na semana pasada, xe falei da miña vida logo. Agora, quería falar un pouco máis en defensa da palabra nación, se les parece. Nación non é para min nin comunidade, nin moito menos Volksgemeinschaft, a palabra comunidade popular que algunhas veces, só algunhas veces me parecía mesmo nos escritos de Hitler, isto era un humano, senón que para min nación é fundamentalmente a tradición moderna da política europea e latinoamericana, porque non hai máis que ler os libros de Benedict Anderson que Imagine Communities para ver que as primeiras revolucións liberais, miren a cronoloxía da independencia da Argentina, 1910 e todo iso, non? Producense en América Latina. E antes a primeira revolución moderna triunfante produce no Caribe e leva adiante un negro, Toussaint Louverture, non? Que aprende a ler e escribir pola súa conta. Wordsworth dedicalle unha oda e libera Haití. Pero logo, claro, os napoleónicos non poden consentir que ese territorio de Adenmar sexa autónomo libre, envían unha inmensa flota, despois de 4 anos dominan a Toussaint, levan, sí, unha historia moi romántica, a beira do lago Alemán e ali o executan. Vale? Entón, efectivamente, da mesma maneira que a burguesía crea un espazo, un mundo a súa imaxe e semellanza en expansión mundial, os traballadores, os negros cimarróns, a xente rebelde, a xente con coraxe, o povo, against a xente, non sempre foi máis. Se temos que falar de revolución, temos que falar tamén de iusnaturalismo. O iusnaturalismo é aquela doutrina que entende que a xente estén reconhecidos ou non positivamente por un código que é unha serie de dereitos. Esos dereitos son o dereito á vida, o dereito ao propio nome, e a dignidade, non é un can. Un home, un can é un bicho. E isto inclui as mulleres, por suposto. E logo ten dereito á propiedade, ollo, non dos medios de producción xeral, non? Ten dereito aos seus instrumentos de traballo, non a que non lle tiren non as ferramentas, non os que fai tonéis, non a que non lle saquen, a que non lle expropien, non a un pequeno autónomo, non a súa máquina de escribir, non ten dereito a iso, vale? Isto é un umbral que tamén é un umbral do pensamento moderno, do pensamento ilustrado. A que veñen a falarnos agora, isto teremos que falar despois, de constitución, a que veñen a falarnos de constitucionalismo fascistas, non? Ou algúns que mellor creen que non son fascistas, pero están seducidos pola sofisticada sintaxe de Carl Schmitt, o xurista favorito de eso, non? Do Terceiro Reich. Non, perdón, unha cousa, que moitos podemos partir, non? De un umbral de pensamento que é un umbral de pensamento moderno. É que nas revolucións, naquela que traballou de continuo Lenin, de formación xerídica, por certo, usaron fundamentos iusnaturalistas. Bueno, efectivamente, nós sabemos que non ten razón de ser que unha illa goberne todo un continente. Isto foi o que pasou en Estados Unidos de América, non? Nós sabemos, efectivamente, que a nación non é necesariamente unha comunidade xa constituída, non é Volksgemeinschaft, senón que é unha noción crucial da tradición moderna da política europea. E nación é unha noción prospectiva,
a nación francesa, a nación americana, que non é só comunidade imaginada, non foron comunidade, senón que tamén é comunidade performativa. A nación estadounidense constituíuse cando se escribe "We, the people", e sen tal enunciado, sen tal dicir "nós", non existiría esa nación. Non cito agora literalmente a Constitución estadounidense. E este decir "nós" é o que non se lle perdoa a Risco, a Castelao, e menos se lles perdoa ainda por riba por parte de ignorantes que o fixeran nun momento no que, por exemplo, a porcentaxe de analfabetos nesta cidade na que Risco era director da institución educativa de máximo nivel, porque non tiñamos universidade, tiñamos unha escola para formar mestres, e en 1928 a porcentaxe de analfabetos en Ourense era de máis do 60%. Hai moitos países hoxe no que non hai esa porcentaxe. Así que precisamente ese é un dos datos que hai que ter en conta para ler O porco de pé, unha novela que edita en 1928 non este intelectual, e que comeza dicindo cando a posguerra, refírese a Primeira Guerra Mundial, non? Don Celidonio maridou coa política e ascendeu de porco amarrado, punto. Aparenta hinchou como o fol da gaita. Logo venen moitas cousas, sí? E o remate, nesa novela de 1928, non? Podemos ler. Dice, a biblioteca estaba ardendo. Refírese concretamente a unha anécdota local, é dicir, a que ardera a biblioteca provincial, cita nos baixos do único instituto que había, o chamado Instituto Tero Pedrallo, feminino, e, precisamente, despois de que un personaxe, o Dr. Albeiros, chega a colaborar non coas institucións constituídas naquele momento, porque a del Risco seguramente está parodiando un pouco, non, parte da súa aventura política nos 20, a novela remata, a biblioteca estaba ardendo, ou sea, a banda municipal en principio outra tocata. Sí, efectivamente, a nós, o que sexa a noción de clase, que se refire á formación social, aos intereses moitas veces non só diverxentes, senón encontrados, a nós a noción de nación, non, que é unha noción en parte ius naturalista, é dicir, porque a noción de nación é a noción que invocan aqueles que se queren dar entre sí unha carta de igualdade. E esa noción non periclitou. É máis, esa noción ten contiguidade con outra palabra que moitas veces a xente colle con moita máis reserva, é o mesmo. Colle moitas veces con reserva a noción patria, porque sei como a invocaron algúns. Pero a hora de falar de patria, penso, por exemplo, na importancia das achegas dun historiador alemán recentemente falecido, Reinhard Koselleck. Hai un libreño de Reinhard Koselleck que se chama Historias de conceptos, el daba por facer historia conceptual, non? Moi erudito, non? Koselleck era un elegante conservador, non? Nese libro recén editado en castelán, Historias de conceptos, eu recomendoles que lean o ensaio que se chama Patriotismo, historia e límites dun concepto. Perdón, patriotismo, fundamentos e límites dun concepto moderno, en Historias de conceptos, porque o que nos lembra Koselleck, centrándose eminentemente na tradición alemana máis que na francesa, é que a noción patria, o Vaterland, opúxose moitas veces precisamente a noción de pai da patria, a noción do soberano. É dicir, o patriotismo foi o que se invocou contra os regimes absolutos. Sí. E despois en Francia ten outra semántica. Vale? E sí, efectivamente, na actualidade, hoxe moita xente invoca diante da dictadura do capital, da dictadura dos farsantes, da dictadura da oclocracia, da dictadura, non, que en nome de non sabemos que racionalidade non queren impor pois gobernos como o español ou como o de Tronti, recortando non só dereitos laborais, senón civis, non? Sí, a poli reparten os sarxentos agora anfetaminas, pero non se pode gravar a manifestación, así que aquí hai recortes tamén xa de dereitos civis, non só laborais, non? A luz parecerálle mal, arcaico, non? Que invoquemos, non? Cuestións como a nación, patria, sí? Vale, efectivamente, Paco dixo con Tino, que en algún momento Lenin escribe que, bueno, traballadores non teñen patria, pero eu que lembro, por exemplo, o texto de Marx, que o capital non ten patria. E é certo, ainda que hai maneiras de repatriar ou reterritorializar o capital.
Por exemplo, como fixo o Estado español creando paraísos fiscais coa SICAP. Sí? Isto é moi divertido, non? Xa sabemos, claro, un territorio administrativo non ten por que ser un territorio físico e a xente pode aforrarse o traballo de levar os billetes a Liechtenstein, non, ou de transferir, decir, non, créase non unha norma por medio que a partir de certo monto vostedes non cotizan. Sí? Isto estaba pasando aquí, non? Isto é un episodio máis da loita de clases. Vale. Bueno, colegas, creo que un dos problemas dos conceptos en estudos sociales é a súa pretendida universalidade. Sobre a pretendida universalidade do concepto moderno de nación, pois xa o remitín no texto de Peixe Cravarti que publicamos en 7 anos na Trave, Nación e Imaginación. Eu creo que non valen moitas veces as categorías que tomamos dun libro inglés, de Hobsbawm, para analizar Galicia, pero isto é o que fixo, por exemplo, Ramón Maiz no libro Idea da Nación. A verdade, igual un día publico a crítica, non sei. Pero, sí, e non vou tardar moito porque non vou ser tan cruel como ele, non? Que non ten en conta aquela norma latina de mortibus ni nisiprius, non? Porque os mortos non falemos se non ben. Non, este é o contrario. Se os mortos son galegos, císcate, por favor. Texto que non lo explico en Interpol. Bueno, eu creo que máis amable que máis, ou que probablemente non é moi consciente do que fai, e que máis amable que Hobsbawm con respecto a nacións como Galicia, Gales, Irlanda, era, por exemplo, Thomas Stearns Eliot, que en 1948 publicou unhas reflexións sobre o que fora a cultura, nas que está moi presente o recén rematado conflito da Segunda Guerra Mundial. Miren esas notas cara unha definición da cultura. Eu creo que a nosa tradición política, non a Eliot, a tradición política galega, a tradición política do nacionalismo galego, que define Risco en 1920, pensa en termos federais e republicanos. Vexen a teoría do nacionalismo galego e compárena con o nacionalismo e federalismo de Antonio Rovira e Virgilio, que está en 1918. Véxese tamén un castelao de sempre en Galiza e pregúntense por que non queren ver isto máis ou outros, obviamente porque ignoran a Rovira e Virgili. Mesmo as críticas que dentro de Cataluña homens divertidos como Francesc Pujols non fixeron a Rovira e Virgili. Iso obviamente xa sei que é ignorancia, porque para moitos unha lingua é aprender unha disciplina e esa disciplina hai que aprender dos poderosos, aquela hai que aprender inglés ou alemán, pero unha lingua románica como o italiano ou o catalán carecen de importancia. Vale. Para min, as nacións son o espazo político, bueno, creo que dentro da tradición do nacionalismo galego, o que entenderon Risco, Castelao e moitos outros era que as nacións eran o espazo político máis razoable despois dos conflictos estatais das nacións imperiais da Primeira Guerra Mundial, non? E os seus absurdos conflictos. Obviamente, o que celebraron boa parte destes nacionalismos, tamén os do Pleiquinro, tamén os do Partido Nacionalista Galés, non? Fundado defendido por Siempre Luis e todo iso, foi o que se celebrou foi a disolución das nacións imperiais. Creo que sobre isto tamén é interesante que escribiu Moleskine Ockweli, un colega irlandés. Creo que na actualidade é nos moi importante repórmonos a criticar o nacionalismo banal, do que falou moi claramente o psicólogo social británico Michael Billig. Saben o que é o nacionalismo banal? Algo que funciona non só cando a xente se enorgullece pola victoria dun equipo deportivo de fútbol, baloncesto, non? Senón que é algo que acontece cando a xente cree que non sei, que un país é moi grande e ten moitas victorias deportivas, aínda que haxa recortes nos dereitos sanitarios, non os nos dereitos educativos. Pero ese nacionalismo banal cultívase. Ata hai moi pouco en ese lle ocurría que ninguén en Madrid pudese erguer unha bandeira como a que puxeron na praza del Callao. Sí? Pero ese nacionalismo banal cultívase unhas veces de maneira visible e outras de maneira invisible, porque día a día nos usos pronominais da prensa, cando se falan nós e eles, na prensa inglesa, na prensa estadounidense, cultívase ese nacionalismo banal, non? Pretenden distinguir, non? Con banalidades actitudes británicos da actitude, bueno, xa de que denominación británicos, non? Dos alemáns. Vale, o que acontece é que ese nacionalismo banal
está tan presente en dispositivos como o da prensa que é en moitos casos invisible. E precisamente marca daquela en calidade de nacionalistas aqueles que fartos desas banalidades din non temos nada que ver con esta España ridícula de inmensas bandeiras no Callao, non? De seleccións españolas, de xente que berra oe sen saber ben por qué. Roberto Vidal Bolaño fixo xa hai anos unha sátira, non? Al ano 90 se chamaba así, senón que non, erguemos outra bandeira, erguemos, non? A bandeira máis consciente, na que se vinculan unha concepción moderna, ilustrada do que sexa o patriotismo, do que sexa o nacionalismo, do que sexa a vinculación social, un espacio de iguais, non? Que se levanta contra o absolutismo, que se levanta contra a monarquía, en que, bueno, verdadeiramente hai algunhas dinastías, algunhas monarquías que xa se esnazan soas, pero creo que este respecto xa os Borbóns xa lles queda pouco tempo era. Bueno, eu entendo que a cuestión nacional, sí, observe, a cuestión nacional resulta seguramente para uns incómoda cando hai antropólogos e psicólogos, Billig ou Birgitte Heltoft, unha sueca, ou Björn Hjort, que se preguntan se na actualidade a vida de moita xente moi prendida de medios de comunicación transnacionais, de hábitos de consumo transnacionais, xa non constitúe un eu postnacional. Creo que dentro deste eu postnacional eu incluiría todos aqueles que estudan manuais de conversa de 20 páxinas en moitas linguas. E así saben dicir bons días e boas noites e perdir o café en moitas linguas, e non dan dito nada sustancial. Remato, ou case remato, ou vou ser un pouco excesivo como Paco, pero non moito. As nosas liberdades e dereitos chamanlle, por exemplo, John Juaristi, particularismo étnico. Dio el que pasou da ETA, primeira asamblea, a cátedra Rei Juan Carlos de literatura española. No linear dun libro recente de Gabriel Celaya, nunha escola recente de Gabriel Celaya editada por Visor, Juaristi di que a defensa de tales particularismos da cultura catalana, vasca, galega, é resultado dunha crise da cultura española. Non sei de cultura española, pero el ali non fala da retórica racial ou da retórica do etnismo na cultura española. Que, por exemplo, alimentou o canodismo na última década do XIX, que alimentou o Maestu. A hostilidade ás minorías incluídas hoxe no Estado español, apreciable en Juaristi e en moitos outros, explícase moi ben con argumentos como o do antropólogo Arjun Appadurai no seu libro O odio ás minorías, Fear of Small Numbers. Appadurai dirixiu o Instituto de Humanidades de Chicago, onde estuvo a nave de Obama ata hai pouco. Eu creo que vostede non falou do libro que se lles quero recomendar, porque a editorial Galaxia fixe un esforzo para editar, que se chama Globalización e Imperialismo Cultural. É un libro que se editou hai pouco, o ano pasado, e teño un texto de Arjun Appadurai, pero en Fear of Small Numbers, isto é, o medo das minorías, o que nos di este antropólogo hindú radicado nos Estados Unidos é que as minorías demográficas nos estados son moitas veces ese pouco polo que o grupo maioritario, numéricamente ou dominante, non dá cumprido o seu soño narcisista de homoxeneidade arelada e que nunca houbo. Así que, fíxense, efectivamente, se en algunhas cadeas de televisión madrileñas queimaban estes días bandeiras catalanas, non? Se hai hostilidade con respecto aos galegos, non? Ou hostilidade con respecto aos vascos, e esa hostilidade é máis asañada que pode haber contra os franceses, é porque, malia que unha parte da historia de España e de Galicia, non? No 19 desenvolvese en antagonismo, non? Coa expansión napoleónica, os franceses non resultan tan odiosos porque, inda que moleste algún aspecto da súa cultura, son tamén temidos. Teñen poder, non? Teñen exército, teñen cultura. Pero, cando un grupo non é tan amplo e é ese pouco, eses 3 millóns de galegos,
nos que hai moi pouco, ainda a lingua inequívocamente mayoritaria é o galego. Eses cataláns, non? Se falamos de catalanófonos, acaban sendo castantes como lá. Son ese pouco polo que non será cumprido ese soño narcisista dun espazo homoxéneo que verdadeiramente nunca houve. A Padurei expón isto botando man dos escritos sobre o narcisismo grupal do último Freud. O Freud que pouco despois, en 1930, ia escribir o malestar na cultura. Así que sí, é certo, a cuestión da nación é unha cuestión problemática, como é problemática toda a cuestión de identidade social. Igual vostedes creen que a identidade social funciona un pouco como a identidade, poñamos por caso, política dun individuo. Desde o punto de vista estatal, un individuo ten tal número de carnet, ten tal iris, que agora se pode non registrar, ten tal ADN, non? E aí temos toda unha identidade, non? Na que non hai persoa, non hai subjetividade, as vivencias, non os desexos, non, iso está obxectivado aí, de acordo? Agora ben, eu creo que o problema é que a identidade social non ten que ver con que un entregue datos, con que un se afilie ou con que un pida tales carnés. Non é unha cousa de afiliación ou de asunción ou de traballo propio, non? Ou de logro, ainda que obviamente un individuo libre ten que traballarse, como decía Sá, senón que a identidade social é unha cuestión de atribución. A un, por tal acento, vai chamar badoque. A un, por uso de tales termos, clase, ius naturalismo, patria, nación, vai chamar fascista, non? Nacionalista, o chiste con Z. Sí? En certos lugares. E se a cousa que dei está ben, porque non o poden vallar, non? Relegar, non? Marxinar. Isto non acontece só aquí. É un problema noso, a voce. É un problema que nos procuramos? Non. Imos levando? Sí. Temos razóns para creer que podemos superar este problema? Tamén é certo. Non hai máis que pensar no corremento de 500 votos, de medio millón de votos nestas últimas eleccións, non? Ainda que, bueno, claro, hai imprecisión, indefinición, vale, pois esta indefinición política é a que quere a nosa clase, o que sería ignominioso é que, diante dos crecentes recortes e todo iso, non houvese reaccións, non? Que todo o entorno social no que vivimos estivese necrosado, pero non é certo. O que eu quero lembrar, para ir rematando, é que o problema político de Galicia non é un problema único, sin de longe. Que este problema do fascismo que se someten algunhas veces a unhas culturas tamén o advertiu un colega de Kerala, Ayaz Ahmed, pro caso de India, nun texto que creo que foi hai 10 anos publicamos na Trave, que yo recomendo, chamase O fascismo e a cultura nacional, ler Gramsci nos tempos de Hindutva. Ayaz Ahmed é un home dun estado ao sur da India, Kerala, no que ven gobernando un partido comunista que se presenta nas eleccións e outras segue tirando maiorías, e a máis de traballar aí, ocasionalmente tamén deu clase de estudos sociais en Canadá, é autor dun par de libros moi brillantes, un que se chama En teoría, literatura, as clases e nacións, e outro que se chama Liñaxes do presente. Hai 10 anos, Ayaz Ahmed estaba preocupado porque o Partido Nacionalista Hindú, o Partido de Nehru, o partido que contribuiu a crear unha India moderna e laica en 1947, partido que conferiron moitos outros, empezara a desenvolver unha doutrina do que é a condición india correcta. E esta doutrina da condición india correcta a min parecime moito a doutrina da hispanidade de Aznar e das súas cadenas e os seus cadelos. Esta vez un correcto vale? E, quen é o bo español? Supoño que segundo Bert, ainda que non o verbalice, o que fala castelán, o que é católico, que non pode ser protestante, non? Ou leigo, non? Ou masón, ainda que é un brillante masonista, vale? O que fala español, o que é católico, e logo, por suposto, o que pertence ao seu partido. Ese é un gran de patriota. Non, aquel que lle di de calquera outro partido, por favor, aplique outras medidas económicas contracíclicas, porque senón vostede vai a crear máis padecemento, máis
ata máis gasto estatal, é dicir, este non é patriota, porque está criticando nun momento de crise, vale? Bueno, pois imagínense o que pode ser que en India, hai 10 anos, nun país nos que non é que haxa 4 linguas oficiais, a verdade que en España hai unha oficial e 3 oficiais, tamén vayamos dicindo isto, senón que hai 17 linguas oficiais, moitas veces, de súpeto alguén pretende homoxenizar. Ora, esta obsesión pola homoxenización responde sobre todo a unha serie de xestores sociais e unha serie de políticos que están verdadeiramente interesados, implicados na construcción de macroescalas sociais, macroescalas económicas, non? Macroescalas políticas, non? Que nos levan a ese Parlamento de Bruxelas, non? No que a relación de proporcionalidade é moito peor que, por exemplo, a da Asamblea Francesa de posterior a Revolución. Bueno, vou ir rematando. Eu non sei se estamos en Galicia a padecer un etnocidio. Eu isto porque Beiras si usou en campaña esta noción. A noción de etnocidio debe ser un antropólogo francés, diría que se chama Pierre Clastre, e que dicía, non, un artigo, Clastres, que, por exemplo, un pobo pode padecer o exterminio dos seus individuos, o xenocidio dos xudeus, non? O de Timor-Leste, non? Nunha década, unha poboación de 1 millón de habitantes, non? Queda reducida a mitad. É brutal, non? Medio millón. Isto aconteceu, non? Un pobo padece o xenocidio se se aniquila os seus individuos, pero o que se pode facer é intentar aniquilar as institucións, degradar, non? Barrer a lingua, barrer non só as institucións e a lingua, non? Senón os cultivos da xente, degradar, non? A súa cociña, as súas maneiras de trato, todo iso, non? Por que empezades a traballar ás 9 da mañá e non ás 7, como non? Vale? Entón, efectivamente, esa é a noción de etnocidio. Quizáis o que esteamos a padecer non se son etnocidios, senón os efectos colaterais, as reverberacións do nacionalismo banal español. E este nacionalismo é lamentable para a propia España e é verdadeiramente enganoso nun momento no que os gobernos da burguesía ceden soberanía a un lugar, dirían Toni Negri e acá, ou si sabemos o lugar, o Parlamento ese de Bruxelas, que ten moi pouco democrático, porque nin en termos de proporcionalidade, nin de representatividade, que non sei que entendemos por democracia, podemos falarlo, non? Pero é precisamente nese momento no que se perde soberanía no que se enfatizan os símbolos banais. O nacionalismo banal, por certo, non é cousa boa, nin sequera para os que exercen, isto lembra o Billy. E eu estou certo de que o nacionalismo banal, se como así o odio ás minorías, do que falou a Padurei, dan goce perverso, dan un goce sádico, masoquista aos administradores de Galicia, que non son da mesma caste que os administradores de Euskadi e de Cataluña, Madia Leva. Creo que o problema do socialismo e do nacionalismo é en boa parte o problema da subxectividade revolucionaria que expuxo Óscar Necht na última parte dun ensaio que acabamos de publicar na Trave de Ouro, que se chama Que é o resurdimento do marxismo e por que nos compre un. Óscar Necht é un sociólogo e filósofo de 30 anos que a mes entre 60 traballou moito con sindicatos alemáns. Eu creo que a subxectividade revolucionaria debe oporse en Galicia aos servos da monarquía española e do imperialismo castelán. E falo aquí o dicir imperialismo castelán como a xente da revista Nós, e lembro tamén que sobre o termo imperialismo foi moi claro e didáctico John Hobson, un xornalista inglés, autor de máis de 40 libros, no seu libro A Study of Imperialism, estudio do imperialismo, que saía en 1902. E hago fe que Lenin colleu moito dese libro, tamén o de Hilferding, no seu ensaio de 1914 sobre o imperialismo. Pero hago fe que tamén sobre estas nocións de imperialismo a nos valer o libro máis recente de Edward Said, Cultura e Imperialismo, que trata do mesmo. Pregúntome que tácticas discursivas e non discursivas, na medida en que formamos parte dunha comunidade innomeable, que tácticas discursivas e non discursivas
podemos empregar contra o poder administrativo e o seu cinismo. Eu creo que isto é parte da cuestión dun tempo noso no que non queremos ficar desposuídos das nocións modernas de socialismo e da nación. Eu sei que se nos impón unha identidade con carnés de españois, aínda que non se nos impón coa severidade da que fala a persa Asar Nafisi na súa novela autobiográfica Ler Lolita en Teherán, onde nos fala de como moitos persas tiveron que aturar nos últimos anos un proceso de arabización ata na lingua, cando eles non son de lingua árabe, non? Como as mulleres tiveron que aturar non só un código indumentario para ir pola rúa, senón unha serie de revisións cando van as clases na universidade, que fai que lles miren os bolsos e que se atopan ali cosméticos ou colorete, pois haxa sancións contra eles. Si, a nos impónsenos unha identidade, pero non con esa severidade polo agora. Madia leva. Iso tamén depende da nosa carraxe e do noso humor. E sobre o centralismo fin do século XIX. E digo de principio porque fíxense, San Martín, non? Que é un dos libertadores en Argentina e en Uruguai, foi un exitoso general na guerra de independencia española contra Francia. E o que comprobou San Martín era que polo feito de ser nado en territorios de Alemar ou colonial, el non recibía os mesmos honores e as mesmas recompensas que os outros xerais. E a vista dese brutal centralismo borbónico, que ainda se defende, iniciou o proceso das independencias, ese glorioso proceso das independencias, que ainda remata en Cuba, Porto Rico, en 1898. Pero sobre o centralismo español e a reacción que xerou de principio a fin do século XIX e todas esas independencias, creo que son abondo claros tanto Comunidades Imaginadas de Benedict Anderson como o seu libro máis recente Under Three Flags, Anarchism, Anti-Colonial Imagination, baixo tres bandeiras, é do 2005, o anarquismo e a imaginación anticolonial, e que nos fala das conexións que houve entre independentistas filipinos, Rizal, Martí, movimentos obreiros europeos, movimentos anarquistas en Cataluña. Eso é política. Por outra banda, entendo que o problema político de Galicia non só ten a ver co centralismo español, senón tamén coa metafísica do universalismo, pois os universais non son metafísica. Rememoro, por outra banda, que sobre esta cuestión dos universais non debemos entrar nun debate como de nominalistas e realistas, e a este respecto hai un ensaio recente de Humberto Eco sobre o absoluto e o relativo, recentemente publicado no libro Construir o enemigo, e temo que a metafísica do universalismo, que ten variantes liberais e socialistas, porén ben diverxentes, e sobre isto vexen o texto de Felt, que se no volume ese, Globalización e Imperialismo Cultural, sobre a metafísica, temo que a metafísica do universalismo dé a pé para que algúns pretendan orientar con voz tutelar os galeguistas ou os nacionalistas galegas ou os nacionalistas galegos. Eu entendo que o programa do Partido Galeguista do que pedía que todos os galegos tivesen traballo, casa e aforros, pois non era metafísica, senón universalista, e era dun universalismo cosmopolita no senso que lle ven dando o termo o David Head. Eu creo que o problema da nosa voz política, da voz política dos galegos nun mundo cheo de dispositivos propagandísticos e de discursos neoliberais é, como dixo a hindú Gayatri Chakraborty Spivak, o de saber se os subalternos poden falar. Eu creo que, efectivamente, mesmo historiográficamente, Galicia viuse moitas veces reducida a unha condición semellante àquela que estudaron Ana Jikua, o historiador maoísta hindú, ou o antropólogo californiano Eric Wolf no seu libro Europa e os povos sin historia. Creo que neste momento o que están facendo no ámbito político é intentar instalar un dispositivo de amnesia para que nós non sexamos nin sequera quen de lembrar textos como Teoría do Nacionalismo Galego, por suposto, textos como da tradición socialista, e non poidamos dotármonos de instrumentos críticos, proactivos, e de nocións que nos permitan transformar esta situación actual e responder
a esta brutal invectiva neoliberal con considerables avances políticos. Entendo tamén que para ternos aferrollados hai unha serie de estrategias que creo que non describiron mal Neve Hart nun libro que acaban de sacar que se chama Declaración. Ali falan de que o suxeito sometido á actualidade é un suxeito endevedado. Ese estudante, o que se lle fai pedir un crédito para estudar, en canto remata a carreira, entón ten que para pagar a débeda e aceptar todo tipo de traballos. Logo temos o individuo mediatizado, non? Ese individuo que cando sai do traballo exponse aos medios de comunicación propagandísticos semanais, buscando unha serie de informacións que verdadeiramente o que lle tiran é o tempo a él para concebir, fiar, cooperar, dialogar ou para desenvolver un pensamento antagonista e propio. Logo temos, por outra banda, eses individuos cada vez máis pendentes das cuestións da seguridade. Fíxense, é moi divertido ver en moitas estacións de tren, non? Na actualidade, non? Que se foron reducindo as liñas, non? Que se foi reducindo o persoal, pero que hai cada vez máis persoal de seguridade subcontratado, non? Pero ese outro día para coller un tren, o que tiña billete en mil tempo, o Xangai, este tren que vai de Galicia a Barcelona e que cómicamente os cataláns chaman galegos, os galegos o catalán, pedíronme antes de entrar no vagón o billete 4 veces. Pero que antes, nun metro, non só collín un billete e o pasei, non? Senón que a saída supostamente tiña que depositar ese mesmo billete que xa non sabía onde levaba, non? Novamente nun control. E había un señor ali con ganas, non? De que eu non o atopara para calcarme unha multa. Vale, entón, temos neste momento esa xente toda a que se incita a que contraia débedas, a que se incita a que sí trague moitos medios de comunicación, a que se incita a que se preocupe evidentemente pola seguridade. Creo que precisamente esta subjetividade é que temos que botar abaixo e vencer, confiando, iso sí, no que é natural e noso, non? Como é falar cómodamente en galego. Eu abuso moitas veces desta miña tendencia natural.